Pois, moi bons días a todas e a todos. Ben, vou a dar conta primeiro dos acordos da Xunta de Goberno e logo comentarei tres temas que poden ter algún interés. Con relación aos temas da Xunta de Goberno, como sempre, no capítulo de licencias de obras, unha licencia para rehabilitar unha vivenda aquí xusto ao carón noso na avenida de Raxoi, tamén para a instalación de un ascensor na Rúa do Home Santo número 57. Tamén se aprobou, se adoptaron dous acordos con relación ao muro entre as rúas París e Luxemburgo en Fontiñas. A reparación dese muro, por un lado, se aproba a recepción das obras, porque xa están rematadas, e, por outro lado, se abre expediente a empresa constructora polo retraso no remate destas obras. Tamén se aproban diferentes facturas, concretamente a empresa Urbaser se lle aproban as facturas correspondentes aos meses de xaneiro e febreiro. Anteriormente se aprobara a de marzo por un importe de 663.000 euros cada factura. Este caso, o tema que poida ser máis chamativo é a convocatoria de axudas ás asociacións culturales por importe de 48.000 euros, con importe máximo de 5.000 euros por asociación e ata o 80% dos costes das súas actividades. Con isto queda completado o capítulo de convocatorias de axudas previsto inicialmente. É dicir, están convocadas as de hostelería, están convocadas as de comercio e están abertos os plazos de presentación de axudas. Están convocadas as de cultura por importe de 554.000 euros. Eu creo que se abría hoxe o plazo, non sei se se abriría hoxe, non sei se o podemos confirmar, se se abriu o plazo esta mañán, porque estaba pendiente da publicación no boletín oficial da provincia. Bueno, se o podemos confirmar, decimos se abriu o plazo, por importe de 554.000 euros, e faltaban estes 48.000, que son as que van dirixidas directamente ás asociacións. Con eso queda completado o total de algo máis de 4.207.000 euros no importe de axudas. Tamén se aproban determinadas facturas con relación á Escola de Música e con relación tamén ás escolas infantiles. Bueno, isto foi o que decía a Xunta de Goberno. En outro orden de cousas, hai tres temas que quería comentar. Se hai preguntas, as contestarei ao final. Por un lado, en relación ao balance das festas, creo que temos motivos para estar moi satisfeitos. Creo que as rúas de Santiago recuperaron o seu color, recuperaron o estar cheas de xente. Bueno, vimos a ciudad como casi non recordábamos, bueno, si recordábamos, pero casi nos tiñamos olvidados ao longo deste último ano. Se celebraron os concertos dentro das condicións que foi posible para cumprir a normativa sanitaria. E, bueno, creo que temos un motivo para estar satisfeitos. E, ademais, temos que decir que con carácter xeral hubo un cumprimento extraordinariamente escrupuloso das normas de seguridade sanitaria. Me comunican que se publicou o Xenobop o anuncio de cultura, polo tanto, o plazo se abre mañán. Se abre a partir do día seguinte. Bueno, eu creo que... Espera que me dice aquí. Mañá. É o que acabo de decir, por si acaso me equivocara. Bueno, creo que en ese sentido debemos estar satisfeitos. A parte que non nos debe ter tan satisfeitos, como sempre houve algunhas incidencias, algunhas festas en pisos, tampouco un número espectacularmente alto, excepto na noite do 15 ao 16, que houve 9.
o resto bastante moderado, pero, aínda así, e iso entro na segunda parte, o número de casos positivos en Santiago está subindo. Tenemos esta mañán 76 casos positivos e unha incidencia a 7 días de 41 casos. Bueno, estamos en unha posición media, pero non estamos na posición baixa, que estábamos hai 10 días, Santiago, que estaba por debaixo dos 50 casos por 100.000 habitantes, estaba nunha posición, digamos, moi boa. Hoxe, con 76 casos, tendo en conta que temos 98.000 habitantes, pois xa estamos con unha incidencia de 78 casos por cada 100.000 habitantes, e se temos en conta a incidencia acumulada a 14 días, estamos aproximadamente en 54 ou 55 casos por 100.000 habitantes. É dicir, nos colocamos no nivel medio, que é o que vai de 50 a 150. E o que é peor, na última semana, cunha evolución negativa. Isto que quere decir? Quere decir que non podemos abandonar as medidas de responsabilidade e de protección. E, sobre todo, non a debe abandonar a población máis nova. O nivel de vacinación está avanzando a un gran ritmo, e iso nos enche de satisfacción e, sobre todo, nos dá seguridade. Pero é evidente que o nivel de vacinación que se ten producido é basicamente entre os maiores de 60 anos. E hoxe o maior incremento de contagios se está producindo entre a población nova. E é moi importante lembrarlle á población menor de 40 anos que as posibilidades de transmitir a infección, as posibilidades de contagiarse, son as mesmas que as dunha persona maior. E os efectos secundarios tampouco son tan diferentes. O que sí é diferente é que se unha persona de 25 anos ten efectos secundarios, os terá que sufrir durante moitos anos. Por lo tanto, é necesario manter a responsabilidade, é necesario manter as medidas de seguridade e deixar que o proceso de vacinación siga avanzando ao ritmo que o está facendo, e isto nos permitirá, probablemente, ao longo do mes de xuño e de xullo, pois, posiblemente ter unha maior flexibilidade. Pero, de momento, prácticamente, moi pouquísima xente menor de 50 anos, salvo os que traballan na sanidade ou en corpos de forzas de seguridade ou en servicios parecidos, están sin vacunar. Iso quere decir que o 98% desa población non ten recibido nin siquiera unha dose. Por lo tanto, corre un risco importante para eles e tamén de transmitirlo a outras persoas. E, por último, hoxe pola noite viaxarei a Madrid, onde estarei o mércores e volverei o xoves pola tarde. O motivo desta viaxe é, por unha parte, asistir mañán ao acto de presentación do Xacobeo. É unha petición que recibín de vicepresidencia da Xunta de acompañar e apoiar ese acto e, por tanto, vou a facer encantado. E, en segundo lugar, temos unha reunión do Grupo de Cidades Patrimonio da Comisión Executiva o xoves pola mañán coa ministra de Industria e Turismo. Por tanto, cumplirei esos dous obxectivos e o xoves pola tarde estarei de volta en Santiago. Durante estes 2 días me sustituirá a Mercedes Rosón como alcaldesa en funcións. Non sei se hai algunha pregunta. Ten algún dato sobre como van, como se están solicitando moito as axudas a hostelería, comercio, se xa se rematou, se están cumpridas? Non, hai 15 días de plazo para presentar solicitudes. O que lle podo decir é que de comercio había presentadas máis de 400 solicitudes, por lo tanto é posible que se superen as 500 e pico que se presentaron en decembro. No caso de hostelería, ainda vai moi pouco tempo, pero son 15 días os que se deron esta vez
para a presentación de solicitudes. Por lo tanto, hai que darlle plazo. E o que está previsto é que o día 24 se abra a convocatoria de axudas da Diputación para a hostelería tamén. Ese é moi importante que toda a hostelería este preparada porque vai por rexistro de entrada. Hai 9 millóns de euros para a provincia, tope máximo 1.500 euros por establecimento e é en riguroso orden de rexistro de entrada. E se abrirá o plazo o día 24. Pero nas municipales non. É dicir, se evaluarán as propostas, hai un sistema de puntuación e se terá en conta. As que son diferentes, eso tanto para a hostelería como para comercio. O que é diferente, o bastante diferente, son as de cultura, porque esas van vinculadas a actividades, ao desenvolvemento de actividades e a financiación desas actividades. Pero as 400 de comercio, o sea que hai 400 de... Xa presentadas, sí. Xa presentadas. Sí. Foi o dato que me facilitaron. A partir de mañá podes empezar a solicitar as de cultura, pero estas que dixo ahora de axudas ás asociacións No, culturais... as que se poden solicitar a partir de mañá son as de actividades culturales. Vale, e estas que dixo agora? Pois en canto se publica o anuncio correspondente no boletín oficial da provincia. Seguramente o anuncio se mandará hoxe e se publicará en 2 ou 3 días, que é o plazo normal. Esta vez tardou un pouco máis o boletín oficial da provincia porque os domingos e festivos non se publica. Entón non se publicou nin domingo nin luz. Co cal, pois, iso que fixo que pasara o martes. Intentamos que salira publicado o sábado, pero non sale. Alguna pregunta máis? Non. Bueno, pois entón, moitas gracias a todas e a todos.